ser recoñecida pola Xunta de Galicia como espacio museístico Casa de Chocolate, único en Galicia, e o noso buque insignia, que é a atracción dos visitantes, o Mosteiro de Santa Cristina de Ribas de Sil, o que esperamos que este ano a Xunta de Galicia leve a luz eléctrica. Por certo, director, fai uns días os concertos que celebramos neste mosteiro coa denominación Santa Cristina e Música as dúas últimas fins de semana do mes de setembro acaban de ser incluídas na rede europea de festivais e ademais nos concederon o selo europeo EFFE Label. Ese é o meu inglés, pero isto é unha cousa importante. Nesta tarefa, como ves, levamos varios anos e nela seguiremos porque neste concello aínda quedan moitos elementos que pôr en valor. E quero rematar dicindo que a nosa teima é cambiar o crecemento de visitantes e sen que perdan a calidade de vida aos nosos veciños. E isto só é posible coa colaboración das distintas administracións e coa colaboración de emprendedores e veciños. De novo, moitas gracias a todos por a asistencia. Ahora, dolle a palabra ao director. Bueno, moitas gracias ao alcalde. A verdad que para un director de turismo unha satisfacción vir a unha contorna rural e a un municipio como Parada de Sil enclavado na Ribeira Sacra e ver como é quen desde hai moitos anos de poñer en valor pois toda esa riqueza que ten o concello patrimonial, natural e por suposto tamén social e etnográfica, poñelo en valor turístico. Parada é un exemplo do que estamos nós